Aprobamos o Plan de Estabilidade de Emprego no Servizo Galego de Saúde, objetivo reducir o 5% o porcentaxe de eventualidade nos traballadores dos sergas. Quero felicitar os sindicatos que chegaron a este acordo e, por suposto, o equipo da Consellería de Sanidade. Significa que, probablemente, se seamos unha das comunidades autónomas con menos interinos, con menos eh, eventualidade nos servizos sanitarios, o pacto en Madrid e Chegar a un 8% de eventualidade, o pacto en Galicia será chegar a un 5% de eventualidade no ámbito do sistema sanitario público. Por lo tanto, é un pacto de máis estabilidade, de menos eventualidade, de maior conciliación dos profesionais sanitarios, coa nova opción de traslados e con ofertas públicas de emprego moito máis ambiciosas dos que tiñamos inicialmente.